A Xunta de Goberno da Deputación de Ourense aprobou na súa reunión semanal un total de 34 asuntos que supoñen mobilizar máis dun millón de euros. Na cooperación cos concellos destacan os máis de 405.000 euros habilitados para axudar a servizos de emerxencia e protección. Por unha banda, resolveuse a convocatoria de subvencións para agrupacións de protección civil en concellos de menos de 50.000 habitantes. Unha liña de axudas dotadas con 75.000 euros e, por outra banda, aprobou diversas axudas a concellos para gastos de funcionamento dos seus GES. Toda esta aposta que se fai dende a Diputación Provincial pola atención ás emerxencias. Concretamente, hoxe vimos de resolver unha orde que tiñamos xa convocado, este ano vai con moitísima máis axilidade, unha orde que tiñamos convocado de apoio ás agrupacións de voluntarios de protección civil que o pasado sábado en Verín celebraron o seu encontro anual, un encontro anual que serviu para poñer de manifesto a importancia deste colectivo, eu diría, que sin dúbida, o colectivo de voluntarios máis importante da provincia de Ourense, porque non hai que olvidar que son 75 concellos dos 92 os que teñen agrupación de voluntarios de protección civil. No que respecta a obras e servizos municipais, a contía destinada esta semana supera os 300.000 euros. No capítulo de cooperación con entidades, a cantidade consignada é de 341.000 euros.